teño algúns anos, e hai tamén xente que os ten, non, teño a sensación de que estamos vivindo momentos que marcan o futuro. Esos momentos en que se definen sociedades, modelos económicos, modelos de transformación. Estamos vivindo esos momentos. Eu, desde logo, teño esa percepción e, en ese sentido, creo que é moi importante reflexionar o que representa o nacionalismo hoxe en Galiza, o que representa o nacionalismo hoxe no Estado e o que representa o nacionalismo como esperanza para unha arquitectura institucional nova en Europa e no planeta. E en esos momentos difíciles que estamos vivindo, que hai moita xente, ademais, que está pasando moi mal, eu creo que o noso estandarte, o noso berro de guerra debe de ser que hai que mover os marcos. Eu xa sei que aos galegos costalle moito mover os marcos, pero é moi importante en estes momentos convencerse de que hai que mover os marcos do modelo económico, hai que mover os marcos do modelo social, hai que mover os marcos do modelo territorial, hai que mover os marcos do modelo institucional a nivel europeo. Non nos sirven as cousas como están, non nos sirven, e en ese sentido é importante reflexionar sobre o que representa o nacionalismo como alternativa. O nacionalismo galego tuvo sempre, dende que se pode considerar o seu nacimento, dende Antolín Faraldo, tuvo sempre unha perspectiva alternativa de transformar a sociedade. O nacionalismo galego representa hoxe, aquí, no noso país, unha alternativa para modificar o modelo social, o modelo económico, o modelo territorial. Precisamente, como somos alternativa, como somos o que representamos esa rebeldía contra un sistema que non nos gusta, o nacionalismo galego sempre tivo un ataque importante dos poderosos, sempre tivo unha persecución, sempre tivo unha postergación. Mesmo con argumentos moi variopintos, hoxe estamos volvendo a ver que o nacionalismo se descalifica porque é un problema que o único que lle preocupan son as identidades. Hai xente que nos dice que os problemas identitarios hai que aparcalos e que hoxe hai que preocuparse dos problemas sociales, dos problemas das persoas. Quen argumenta así, como argumentou xa no pasado, está practicando no fondo un individualismo feroz. Está deshumanizando as persoas, porque os seres humanos empezamos a diferenciarnos do resto das especies no momento en que asumimos que éramos animais sociais, que podíamos definir a sociedade na que queríamos vivir, o territorio onde queríamos vivir, que podíamos modificar as normas que nos dábamos para relacionarnos cos demais. Esa foi realmente o inicio da diferenciación da humanidade do resto das especies animais. Pois, efectivamente, non hai dereitos das persoas se non se realizan en un espacio social, en un espacio colectivo. Os seres humanos nos socializamos en espacios concéntricos, pois o nacionalismo reivindica que o primeiro espacio de poder democrático real, entendendo por poder democrático o que conta con legislativo, executivo e judicial, é dicir, o que lle dá soberanía ao pobo, ten que ser a nación, e sobre eso construir outra arquitectura institucional. Por lo tanto, nunca poden ser contradictorios os dereitos das persoas e os dereitos colectivos. Os dereitos das persoas realízanse en un espacio, en un territorio, en un tempo, en unha nación. Eso é o nacionalismo, construir desde a nación o resto, construir desde a nación para todos. E precisamente por eso nós tuvemos que padecer en moitas ocasións os mismos argumentos disfrazados ou humanizados
sempre acabaron tentando calificar o nacionalismo como insolidario, o nacionalismo como individualista. Non, amigos, o nacionalismo galego representa un modelo de sociedade que queremos construir en este país e no resto. Representa un modelo económico, representa tamén a defensa dos nosos sectores productivos hoxe terriblemente agredidos, representa a defensa da nosa lingua. Xa padecimos tamén no pasado ataques que intentaban desvirtuar a nosa alternativa da mesma maneira. Eu na universidade fun testigo como mesmo os que loitaban con nós contra a dictadura franquista por recuperar os dereitos e libertades democráticas nos decían cando empezábamos a falar en galego nas asambleas de facultade que eso era dividir. Eses mesmos que sempre utilizaron ese tipo de argumentos hoxe volven a utilizados. O nacionalismo é o cimento, a base sobre a que hai que edificar unha nova arquitectura institucional tamén para o Estado español. Todos sabemos que en este momento se está debatindo si vai haber ou non vai haber unha nova transición, si en realidade van a cambiar as cousas ou vai haber un proceso constituinte. Pois os que vivimos a transición anterior queremos que non se volvan a reproducir os mismos errores. Daquela había confrontadas dúas alternativas aquí en Galicia. Por un lado, os que defendíamos un modelo de economía social, os que defendíamos a ruptura co franquismo e todo o que significaba o aparato represivo, o aparato judicial, que non significaba ningún tipo de venganza, pero sí depurar as responsabilidades políticas e, dende logo, abrir un período novo. E no ámbito territorial defendíamos tamén que o espacio sobre o que había que construir o Estado era a nación, un Estado plurinacional. Pois, amigos e amigas, todos sabedes o que se produciu entre reforma e ruptura. Acabou abríndose paso a reforma, que significou, no plano dos dereitos e libertades formais, dereitos e libertades efectivamente conquistados como asociación, manifestación, folga, etc. Pero no plano colectivo significou efectivamente unha arquitectura territorial que non residenciou no pobo galego a soberanía. No plano político tamén significou non economía social, economía de mercado. E mesmo nos elementos nucleares das institucións foi Franco que designou prácticamente todo o que iba a reproducirse. Designou a xefatura de Estado, designou a arquitectura territorial, e iso foi o que se fixo, eso sí, como sempre, en nome da unidade, en nome da non confrontación. Pois, amigos e amigas, en este momento nós temos que levantar a voz para decir que non volva a pasar o mesmo. Non pode reproducirse o que aconteceu na transición. E por eso os nacionalistas temos que tomar partido, reivindicar o nacionalismo como unha opción que vai moito máis alá que o sentimento identitario. Claro que é un sentimento identitario, pero tamén é unha reivindicación dunha nova economía, é unha reivindicación dunha nova arquitectura institucional, é unha reivindicación do patriotismo da diversidade, ese patriotismo que nos fai iguales a todos os povos e que reivindica os espacios onde se deben desenvolver os dereitos individuais, os dereitos personais. En este país hai que dar un paso adiante para comprometerse e evitar que Galiza, como suxeto político colectivo, perda a posibilidade que se está abrindo en este momento, que este camiño que se está abrindo para que o pobo galego seña tamén un pobo con dereitos, un pobo soberano, un pobo que conte como suxeto político de dereitos. E sabedes que estamos en momentos onde tranquilamente se pode abrir un escenario parecido ao da transición. Vólvense enarbolar as bandeiras, a bandeira rosa igualda. Dicen, por que os galegos non nos sentimos representados por esa bandeira? Pois temos que decir a esa xente
Eu teñolle que decir a moitas desa xente que volve outra vez envolverse na bandeira para decirnos que o importante son as persoas, que o importante son os dereitos sociais, que nós estamos moi preocupados dos dereitos das persoas, das clases populares, dos dereitos sociais, pero decimos que esos dereitos hai que verificalos nun territorio, nun tempo e nunha terra que se chama Galiza, e para aí, desde aí, construir o resto. E precisamente lle decimos que como vamos a sentir afinidade por esas bandeiras se a bandeira que permitiu que se sacrificara a bóveda, a bandeira rosa e igualda, e a bandeira que eu como estudiante veía os señores da defensa universitaria, os guerrilleiros de Cristo Rei, os guerrilleiros de Fuerza Nueva, vir con esa bandeira en ristre a disolvernos as asambleas e as manifestacións. Esa mesma bandeira que significou a entrada do espacio do Estado español na OTAN. Non é a nosa bandeira. A nosa bandeira, efectivamente, é azul e blanca de un país, dun territorio e dun tempo. A estrela vermella que significa a loita por a liberdade, que sempre significou a rebeldía, que sempre significou a loita por a justicia social. Amigos e amigas, este é o momento político que nos toca vivir e o que temos que reivindicar o nacionalismo, efectivamente non como unha alternativa exclusivamente identitaria, senón como unha alternativa económica, como unha alternativa social, como unha ideoloxía de liberdade, en un modelo económico que se está caendo, en un modelo institucional que evidencia a corrupción sistémica, e en un modelo europeo que volve a cometer os mesmos erros da bella Europa do pasado. Sabemos que na Europa, na historia europea, hai sempre unha constante, o intento de imposición de unha política única ao resto dos territorios por parte dos poderosos do momento. O intentaron facer os romanos, o intentaron facer os bizantinos, o Imperio Austrohúngaro, os españois, o intentaron facer os británicos, o intentaron facer os franceses, e últimamente tamén o intentaron facer os alemanes. Sempre imposición imperial de unha política única, e sempre fracaso porque a diversidade abriuse paso. Mesmo cando utilizaron os exércitos, os imperios que o fixeron sempre, prácticamente hasta a Segunda Guerra Mundial, abriuse paso sempre a diversidade. Pois hoxe en Europa xa se caeron as caretas e se sigue intentando facer o mismo que no pasado. O que antes facían os exércitos, agora quérese facer co euro. O que antes facían as maquinarias militares, os aparatos de presión, agora faise co Banco Central Europeo e co Fondo Monetario Internacional. O que antes se facía con toda a imposición da normativa do imperio nos territorios ocupados, o se faise coa bolsa, co mercado, ca débeda pública ou ca prima de riesgo. Pero se trata de impoñer unha política que favorece os de sempre, os poderosos, que perxudica as clases populares, que perxudica os territorios que non teñen soberanía. Caeron as caretas, amigos e amigas. Xa non hai principios, xa non hai valores. Antes hasta justificaban en nome da democracia. Ahora non. Pouco importa que o povo griego decida unha cousa, se a gran troika financiera decide outra. Xa se caeron as caretas, precisamente en este momento, en canto toma valor unha alternativa da diversidade, o patriotismo da diversidade que representa o nacionalismo galego. E xa demos entón a importancia de un proxecto político como nós, que vai do particular ao xeral, que representa unha nova arquitectura institucional, que representa un novo modelo económico, que representa efectivamente o patriotismo da diversidade. En ese sentido hai que entender a frase que escribía Castelao no Sempre en Galiza. Hai unha patria que se chama Galiza. Esa é a patria que nós queremos, a patria onde queremos desenvolver os nosos dereitos, a patria que respeta os nosos sectores productivos, a patria da justicia social, a patria que defende para o Estado e para Europa unha nova arquitectura institucional donde todos os povos podan falar en pé de igualdade. E precisamente por eso, amigos e amigas, merece a pena loitar, merece a pena
tempos difíciles para o compromiso, pero cada un dentro do seu posto de traballo, coas súas posibilidades, non pode quedar ao marxen, porque estamos abrindo camiño e definindo o futuro para os nosos fillos e para os nosos netos, e se Galicia vai a seguir subsistindo como proxecto político con dereitos colectivos plenos e con dereitos para as persoas que respetan tamén os dereitos colectivos. Ese patriotismo que armoniza os dereitos individuais e os colectivos, ese patriotismo da justicia social, merece a pena o compromiso. Un poeta importante no pasado dixo que hai que comprometerse hasta mancharse, hai que tomar partido hasta mancharse. Estamos en esos momentos históricos donde é importante tomar partido. Os que teñen concellais, os que teñen a organización, allí onde a teñan, os que non a teñen igual, porque está en xogo moito. Fixadevos, hai un importante filósofo, e xa remato, hai un importante filósofo, non moi progresista, por certo, que en momentos convulsos chegou a decir algo como que para que acabe triunfando mal só fai falta que as persoas de ben non fagan nada. Amigos e amigas, non cabe a neutralidade, non cabe a rutina, porque se nos quedamos quietos, Galicia perderá como suxeto político colectivo. Se nos quedamos quietos, a salida á crisis económica será unha salida social e injusta. Se nos quedamos quietos, a arquitectura institucional do Estado non contará con Galicia como suxeto político. Se nos quedamos quietos, a soberanía non será do pobo galego. Amigos e amigas, eso é o que hai que reivindicar o Día da Patria Galega, a patria da diversidade, a patria dun país que quere outro horizonte de futuro, a patria dun país que quere contar na historia, a patria dun país que quere edificar un novo edificio para o Estado e para Europa, pero contando como centro de decisión e soberanía o pobo galego. Por eso loitamos, ánimo e adiante.